señoras, señores, son as 7:05 da tarde, estamos a luns e como cada tarde estamos cociñando en directo na televisión de Galicia, como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Sei que tedes unhos móviles preciosos na casa, tablets, teléfonos intelixentes, Alexas e demais, así que por favor decidelle a Alexa: Alexa, busca @Voltas co Prato. Aí está, buscádelo no móvil ou Oi Siri, búscame @Voltas co Prato, e aí dadelle a seguir, a follow, e nós estamos aí para todos e todas vós con todas as receitas e os mellores cociñeiros e cociñeiras, porque atención, no día de hoxe temos auténticas dúas barbaridades da cociña. O sea, hai, eu creo que xa bustos polas súas vilas da boa xente que son e dos bons cociñeiros que son. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Begoña Vázquez, un aplauso para eles. Imaginades vos, xente que estades na casa, pasear pola antiga Roma e ver un busto de Begoña así, e outro de Xulio así, tamén os dous, polo medio da avenida principal de Berín ou de Silleda. No foro romano. Estaría chulo, verdad? Estaría guai, Seríades... Non escoitei o preludio. Seríades como, eu que sei, estrelas, artistas do movimento na época romana. A mí non me ten pinta. No, ti crees? Sabes que facían moito de... Faríamos moi bogarum, Sabes, non é broma, sabíades que tiñan xa comida para levar. Que había locais especializados que facían comida para levar para a xente que traballaba, comer e seguir traballando, así que... Mira, podíades, tiñades negocio. Os esclavos. Os esclavos. Éramos que traballaban. Tiñades negocio. Bueno, señoras, señores, entendo que estades ben. Estamos de maravilla. Super. Veo a fin de semana ben? Moi ben. Sí, nada que contarlle a xente. Non? Eu traballou moito e fixen un cañotas que non rasquei. Non fixeches nada? Non fixen nada. Pois esa é a mellor vida, a vida de cañotas. Señoras, señores, imos cociñar a ver que nos trae Eva de Oroso. Hola, son Bea Beiras e vivo en Oroso. Agora que estamos no verán, apetece o marisco. A min gustan as nécoras. Para preparalas, pois nunha pota, a auga das follas de laurel, cando empece a ferver, mete as nécoras. Os 7 minutiños sácalas, polas a enfriar e a papar. Quero pedirse aos cociñeiros unhas recetas que non son tan sinxelas como esta que solo cocer. A ver que se vos ocorre. Un saudiño para a familia, os amigos e os clientes. Ay, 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 ay. Yo quero unha mariscada. É decía Eva, pero non é Eva. É Bea de Oroso, que además coñecémoslo, que veo por aquí. A tía é unha coñecida televisión. Despois vai non contar. Ata aí podemos ler, pero bueno, a tía dunha coñecida televisión de Galicia. Vea que nos pedía algo potente, interesante, a golpe de luns. Xulio Mato? Pois eu collo as súas nécoras cocidas. E o que vou facer é, bueno, xa as valeirei e vou nas facer recheas, pero dunha maneira moi curiosa. Penso que é un aperitivo. No. Esa trampa. Depende das que queiras comer. 5 nécoras? Ti con 5 nécoras normales comes? Non. Pois logo, de aperitivo tampouco. Pois, podes, unha dúcia por persoa está ben. Está ben unha dúcia, vale. Pero neste caso vamos facer 5. Vas trampear, vas facer unha trampa das túas. No, vou facer 5. Nada máis. Despois eso podes extrapolar as que queiramos. Pero recheas e voulle axudar o recheo, porque non estaba moi cheas, entón vamos a meter un poquinho de congro. Un toro na máis. Un toro para 5 nécoras. Eres máis ajarrao. Madre mía, moi rico, moi rico. Vamos a gratiñar con un poquinho de queixo no forno. Despois, bueno, vamos a facer máis cousiñas. Xa che conto despois. Bueno, o queixo xa sabedes que soluciona todo. Claro. A solución estaba no queixo. Bueno, iso é o que trae Xulio Mato para Bea de Oroso, a ver que trae Begoña Vázquez, Pois eu, fideos con nécoras. Fideos con nécoras. Sí. E logo, como antes. Por mira, primeiro vouche enseñar como se corta unha nécora e como se abre. E por vámola a dourar un pouquiño, para enseñarlle outro tipo de cocción que pode ter unha nécora. A nécora, en Asturias, faise á brasa. Está espectacular. Oh, que rico. A mí encántame. Nunca probei a brasa. Sandaricas, moi ricas. A grella, o sea, a plancha tamén está A grella, a plancha... Boísimas. Eso podemos anotar para un futuro, para facelo aquí. Sí, perfectamente. En grella non podemos, porque aquí lume non se pode facer. Na plancha, sí. Pero na plancha, claro, nunha sartén, botala na sartén con sal, tápala e pista. Pois, señoras, señores, facemos nécoras no Voltas co Prato, porque xa estamos que o tiramos a final de mes, marchamos con Begoña Vázquez. Veña, imos aló. Bueno. Bajo el mar, vive contento, feliz. Naide pensa que bailar ben, menos eu. Ves? Pero onde? Espera. Estopa a música. Paramos a música. Xulo sempre dixo que bailabar mal, pero eu tiña moita confianza en ti. O roubo de onde a miña persoa aquí. Moi mal.
O sea, ti sabes a cantidad de xente que me falou Moi para mal. dicirme que me roubaron? Cañotas. Dillo e Oxo. Asúmeo, Dillo. asúmeo. Roubada total. A Fran, a Marisa Prisa e máis a Silvana. Moi mal Roubada feito. Total. Roubada total, Por total, favor, total. Menos mal que eu non son... Estamos Que animalada, moi decepcionados con ese xurado. Correcto, menos mal que eu non son rencoroso e teñen aínda todas as rodas do coche a esta hora. Pois eu Aí está. xa soubera... Pois se estiveron no xurado... Son maravillosos, dame moita caña, pero son maravillosos. Cousa que me ven moi ben para mellorar. Igual que neste programa. Bueno, a ver, ahora Xa. cantaches, eu a mellor podeche propoñer Que? que no siguiente caiga Liga de Cantamos Cantantes Celebrity. Extraordinarios Exactamente. que vayas a cantar. Sí, sí, sí. Pois Vale, a ben. eso fai millor. Veña, eu xa dixen que había que facer un cociñamos Celebrity, Unha volta co prato Celebrity. Sí, por mí, Pero non estaba teño que mal. presentalo eu, E vos Hombre, ser claro. un xurado. Sí. Estaría guai, verdad? Ostras. Mola. Bueno, Iba a flipar. deixámosla aí para a xente que desenvolve formatos de televisión de Galicia. Nós queremos un formato tamén como bailamos, pero de cociñar. Celebrity. Gustaríanos. Bego, empezas picando por un sofrito. Vamos picando pon sofrito, sí, mira. Temos xa aí... Biches, o que teño aí? Que é? Allo. Moi ben. Moi ben. E agora vamos a botar pemento roxo e pemento verde. Vale, pero Xulio Vale. diríache, a min gástame máis un que outro, porque outro que teñe sabor é moi dulce, non sei que. Ti que estás Como? que crees? Nada, Como, nada, que? faz caso. Que é verdad. Que- Xulio dis que che gusta máis o pemento verde que o vermello, porque o vermello ten un pouco máis dulce, non sei que, non sei canto. Pois por eso, porque é máis 12. Bueno, pues xa está, Begoña está utilizando os dous. que digas iso. Solo o que quero dicir é si a dozura do pemento che vai afectar ou non. Non vai afectar a nada. Vale, moi ben. Para nada. Vale, o que vale. pasa que, bueno, de por no gusto tamén, sabes, para gustos colores. Hai xente que lle gusta mellor máis o verde, A min. máis o roxo, sabes, a él gustalle máis o verde, a mí gustan os dous. Moi ben. Son moi pementeira, mola a mí. Bueno, a xente da casa que nos chama é 664-4834-19. Se crees que lle roubaron a Fran Cañotas no Bailamos Celebrity no día de onte, chamade, por favor, e denunciade o atropelo, o roubo, a barbaridade que pasou onte nun programa. Chamade ao Voltas co Prata e recordade, como sempre, que repartimos cartiños, 50 euros dunha vez e 50 doutro no Voltas co Prato da televisión das Nécoras. Eso aí teñen que chamar a outro programa, No. Pero bueno, quero dicir que teño este programa tamén. No, é que poden chamar tamén, para queixarse de ti ou de min, Tamén, ou ou de de Xulio, nós. ou de cualquier cousa, ou do que se- fixamos carnécoras. Estaría guai que se queixaran aquí ainda por riba e dixeran Cañotas, non bailes un caralho. Bueno, ainda bailaches, bailaches. bailei, moi bailei. ben. Vai bailar, ó. Bailei ben. Eu Bueno, se- mira, sempre o dixo. vamos alá. Allo, cebola, pemento roxo e pemento verde, a partes iguais, vale? Vale. Esto é... Tomate concentrado. Tomate concentrado. Utilicei noxe. Para qué? Para darte unha crema. Cociñaches tú hoxe? Ai, Dios mío. Cociñei hoxe, sí, sí. Ai. sí. Pa ti solo. Pa mí só. Pero quedou bastante rico. Gracias, señor, por non Quedou bastante. mandarlle invitados a Fran. Quedou bastante rico. Guille unha cebola. Pim, outro día preguntei a Xulio a canto tiña que estar a vitro para non queimar a cebola, que me quedara ben. E que tal che quedou? Boteille tamén un tomate concentrado, tal, fixen a parte, salpimentei un pouco de polo, bueno. Moi ben. Bueno, é que... Quedou bastante ben. Xa o que digas salpimentado, Sí, sí. xa está moi ben, Ah, está no, moi a é full, que Ao Moi final ben, eu moi vou ben, aprendendo moi aquí, ben, moi Begoña, ben. o que pensabas? Que tal che quedou? Mira, pemento choricero Quedoume ben. e tomate concentrado. Sal, para que nos vaya amoecendo exactamente. Tamén yo botei, ves, a cebola. E agora ven para para cá, que vouche facer o dar nécoras. Ah, sí, por favor. Vale, mira. Estas están casi Mira, recién... son todo machos. Están vivas, Vale. Sí. Home, vivar non están, son moi No, bien no. as patas. Eu Entón, sei diferenciar macho de femia, por si tes dúbidas da miña capacidade. vamos a sacar as patiñas. Remexe aí que se me queima. Que estas tarteiras son moi falsas. Para. Aí. Dalle. Dalle ali. Vale, Begoña, tranquila, Dios mío. Non quería estar eu na túa cociña, Mira, tú sabes diferenciar, non? Que sí, Sabes que teñen un caparazón estes son así por arriba. Claro, estes E este, teñen o que ten triángulos triángulo, machos e por as femias, machos. para que se vexa na casa. Mira. Está aquí, te enseña aí, O enseña. triángulo é do Sí. macho. E a femia pois ten a como máis femia grande. ten así unha tapadiña. Sí, Vale? que aí E ves non que temos. este é machos, bueno, neste caso son todos machos. Así un pouco o recito. Teñen moito Eu sabor. diría que sí, Vai. Que lobe. Por que te sobe? Porque me gusta a rapidez. Ves, só teño os dedos... Hoste, para quieta, apagache. Dalle. Non pasa nada, que xa Para sei quieta, como é. Begoña, ai Dios mío, que muller. A canto queres? Quero eu ao 6, pono. Mira, ao seis. 7. Justo. Pero remexe naquela esquina que está che queimando. Ba, eu paso, o sea, fai no ti. Pero mira, botarlle aí un pouco de Vai no sofrito, ti. botarlle un pouco de sofrito, xa non se che queima Pero o a que resto. puxo no ben fuches ti, así que fai Mira, no ti. vamos botar as nécoras xa. Viches, partinas. Sí, Ahora botamos as nécoras así, vámonos ir colocando. o sea, en fresco. Aí, sí, en fresco. Así.
Por qué? Porque así soltanos o xugo todo. Ah, e quitas as pinzas. Entón isto rende normais ca nécoras de xulio, sabes? Porque as de xulio danche pa nada, pa un aperitiviño. É que non dá pa nada. No noso, claro, botámoslle fideos, botámoslle de todo xa... Claro. É outra cousa. Comer macarrós. Sí, sí. Nécora recheo. Que vas comer da nécora recheo se é cativísima a nécora? Se me dis Bueno. que é un boi de mar recheo... Bueno, hai nécoras de 500 gramos, Xa, bueno, pero a ver, non é o habitual. Pegarzúa non hai, Non é o habitual. Pero tú... te Aí vai. reteixo. Aí, ves? Vámolas a sofreír un chisquiño. E agora... Podes marchar con Xulio e ao volver voulle botar os fideos. Marcho con Xulio, que me manda ela marchar con Marisco barato. É cutre como a de Xulio. Marisco Como cutre? Por que cutre? barato. É Non é cutre como a cutre. de Xulio. Marisco Non é cutre. barato. Estou localizando aquí unha espiña. Que? Estou localizando aquí unha espiña que me... Estás que me vai- localizando unha espiña. Aí A está. tu parada? Mira, xa está. Sí. Mira, bueno, mentras ti estabas ali, vouche dicir o que fixen, vale? Nada. Ali vendo o gran ágape de fideos que está preparando O gran Begoña. ágape. Que está preparando Begoña. Mira, teño, Tes. por un lado, un refritiño que vai me axudar a rencher as... Que as como nécoras, podedes vale? comprobar non leva pigmento vermello. Non leva pimento vermello porque a mí gusta verde. o vermello dai un dulzor que a mí gusta máis o amargor do verde. Vale. Entón, mira. Pero bueno, como llevamos a botar un toque de coñá despois, xa llevamos a botar un pouco de Xa dulzor. lle dá o 12. Se lle dá o 12, vale? Entón, mira, Vas lembexar? allo, cebola e... Sí, Oh. allo, cebola e pimento verde. E aquí solo cebola. Teño media aquí e media aquí. Vale. Aquí solo cebola porque aquí vamos a facer unha salsiña despois utilizando as patas miúdas. Vale. Vale? Tes a cebola ao 9 e a ti non se che queima. Non, claro, porque eu vou na movendo e controlo, porque estas sartés teñen fondo termodifusor, Ah. que aquela non ten. quere- Entón, aquelas, por eso son quere dicir falsas. que reparte o calor Claro, por toda por eso di Begoña, bendito que aquelas son falsas. Bueno, mira, quitei os lomiños do toriño que tiña de... Atención, atención. Fixádevos que bicho tan mastodóntico. Que bicho máis mesiánico. O sea, quedas farto con isto, Casi me entra na boca... Non o vou facer porque quedaría un pouco mal, pero podería metela na boca inteira, Sí. Xulio Mato. Sí, Pa por eso que igual vexas- vai directamente proporcional co tamaño da boca. Eres un ajarrao, Eso fala con producción. No, De que mira está pa de aquí, 500 que gramos. triste, que tristura, Pero xa verás que bocao máis rico. No, sí, todo meter sabor. de bocao, pero Todo ponla sabor. como estaba, Bueno, hombre, todo sabor. Teño aí vais. todo ordenadito, todo sabor, xa verás. Vale, mira. vale, vale. Entón, mira, xa empezamos a queimar. a dourar. Está dourando. E mira, botamos o primeiro de todo, porque lle leva un poquinho máis de tempo de facer, o congro, vale? Así, Vale. cortado en O trociños. Congo de máis tarda un pouquiño, non? No, Entonces, así desmigado. No, no. Ah, bueno. Mira, refogámoslo aí. Vámoslo refogar un segundo só e despois xa llevamos botar a carne que temos das nécoras. Que como ben dixeche, son cativas, entón temos pouca carne. Por eso hai que aumentala cun pouquiño de... Xulio, que che vai Que non se ir... queima, que non te preocupes que non se queima. Mira, metemos así un meniño e xa está. Vale, vale. Vale, mira, vamos a botar un pouquiño de sal. Para que sube. No, suar, xa lle botei un chisquiño para que suara e agora simplemente para Salgar. salgar un pouquiño o congro. E mira, ves, xa prácticamente está. E como vamos meter a gratiñar para que non nos quede moi seco, vamos a botar xa a carne das nécoras. Ah. E cando lle prendes lume, cando flambexas? Pois ahora, que tan pronto colla un poquinho calor aquí todo, e cando Vale. vamos a botar un chorrete de coñac. Queres que chama a convidada e que vexe como Vale. flambexas ou... Sí, no, dalle tempo. facémolo... Sí. Dá tempo, Dalle sí. tempo. Vale, pois veña. Vamos recibir cun fortísimo aplauso a nosa queridísima convidada de hoxe que ven dende Oroso ela, Bea, un aplauso para ela. Hola, Bea, por favor, arrímate de diante. Que antes Hola, te Bea. viche, Sí, xa Ai, me que di mal. conta, xa me di conta. Que mal. Bueno, que conste que teño excusa. Pero bueno, Tes non é? excusa, Sí, vale. teño excusa. Que Excusa. eres Bea Beiras. Beiras. Eres Bea Beiras, porque haberá xente na casa que diga Beiras, por quen? Por Tania. Por non? Tania Beiras. Eres tía de Tania Beiras. Ves? Son a prima de Tania Ah, Beiras. eres curmán de Tania Beiras, pensei que eres tía, vale. No, no, no. O sea, Podía selo, pero no. Bueno, no, o sea, Poderás dixeronme decir, pero tía, no. pero bueno, eres No, curmán de Tania Beiras. O sea, que tía eres televisiva tamén como ela, ou non tanto? Bueno, no. É imposible ser tan televisiva como Tania. Dáselle moi ben a Dáselle ela. moi ben. Pero sabes de restauración. Sí. Que eso é importante neste programa. Eso sí que sí. Xulio Mato, contalle que vas facer coas nécoras. Mira, Bea, Bea? Bea. Bea. Vouchas rellenar. Vale, teñas cocidas como ti dixeche que as cocías, vale? Mais ou menos da mesma maneira. E o que fixen aquí foi un refritiño de aceite, allo, cebola e pimento verde. Botei un poquinho de congro para aumentar un poquinho a carne, vale? O congro porque non lle vai roubar nada de sabor.
E agora o que vamos a facer é a carne das nécoras. Agora o que vamos a facer é botarlle un chorretón bo de coñac. Atención, luces, luces, baixamos as luces. Lume, vamos a usarlo aquí. Aí está. Entón xa vamos ter unha especie de guisito moi rico, Que pouco prendeu esa. porque botei pouco, podemos botar máis, pero tampouco... Bótalle un pouco máis. No, xa está. Vale, Ni entón agora siquiera simplemente esperaste deixamos que que reduza un pouquiño para que evapore todo o alcohol e vamos rellenar xa, vamos a botar un pouquiño de queixo e vamos a gratiñar. Vale? E despois, cas patas, vamos facer unha cremiña para napar por riba ese gratiñado despois, que vai quedar super rico. A ver, vendeucho ben, eh? Sí que é certo que é un aperitiviño, pero un aperitiviño moi rico. Ahora sí que é un aperitivo, ahora sí. Antes non era, ahora sí, ahora sí. Pero ten un aspecto de que vai ser moi bo. Ou a Moi idea, rico, por moi exemplo, rico, é que vai xa ser verás. moi rica. Esa é a idea de Xulio Mato, Bea, e a idea de Begoña é esta. Ponte aí, por favor. Eu vou preparar unhos fideos, unha fideuá, vale? Un fideo así un pouquiño caldosiño. Carai. Sei que eres intolerante ao glute. Ao glute. Entonces, o que vamos a usar é unhos fideos en glute. Vale? Gracias. Entonces, moi sinxelos, porque ao final, se tú xa tes ese problema, xa sabes como se cociñan, pero bueno, para a xente que está nas casas, normalmente ponnos na parte de abaixo, pois, entre 9 e 11 minutos, por exemplo, estes fideos, vale? Facémoslle caso sempre ao fabricante. Pregunta, ten tempo de cocción Claro. diferente aos fideos habituais? Sí, un pouquiño máis. Ah, poquinho. vale. Sí. Pero bueno, tú con que lle fagas caso ao paquete xa está. Sabes? Para eso traes instruccións. Pero eso dixo un min en concreto, eh? Sí, sí, Non lle dixo a sí. xente da casa, No, no. díxome, tú con que lle fagas caso ao paquete, es Listo. a min. Moi ben, Xa está. gratuito. Entón, que fixen? Pois un sofritiño, un pouco de allo, un pouco de cebola, de pimento, e xa está. Depois botei o fideo, botei a nécora, sofreína un pouquiño, e agora un pouquiño de caldo de marisco. Vale, e por vocho rematar cunha mayonesiña de allo negro. Oi. Vale. Bueno, Bea, tes dúas pedazos receitas de nécora, eh? E a mí encanta. Eu... E a pasta me gusta. Ti que és máis de raxo, non? Sí. És máis de raxo. A ver como te levas con estas receitas de nécora. Son máis de seguramente. Espero que ben, non? Espero que ben. Terme que dicir, antes de sentarte, cal das dúas levarías para Oroso, para San Marcos, para onde queires ti? Eu creo que... A de Begoña. A de Begoña. Eso significa que a de Xulio... No, tampouco, pero... No. Es. Eu creo que é porque rumba máis. Xulio veu aquí un pouco pitimini. Pitimiñi. E quedou un pouco... Claro. Os nosos non é de pitimini. Vos sodes máis de racións máis grandes, racións verdad? De racións máis completas. grandes. Gallegas. Bueno, pois vouche pedir que vayas á zona de sufrido e despois chamámoste, vale? Moi ben. Veña, un aplauso para a Bea que está con nós con a volta do Prato da Televisión de Galicia, ben de Oroso. Señoras, señores, se hai un crustáceo que pode levar ou que pode elevar máis ben o nivel dunha mesa é a nécora. Esta reina do Atlántico é un tesouro que transforma calquera comida nun festín. É así, é un dos crustáceos máis celebrados. E para moitos fanáticos, chuchar nelas é un placer case místico, sobre todo se son das nosas rías. Nestas nasas, que ides ver, entran cando hai sorte, e logo de arrialas, hailles que dar bo trato para que cheguen vivas á lonxe ao mercado e despois ás nosas casas. E como usalas na cociña? Pois para todo o que teña sabor a mar. Cocidas con sal e unha folliña de loureiro son un aperitivo perfecto para deixar a todo o mundo chupando os dedos. Pero se queredes deixar coa boca aberta aos comensais, podedes facer un caldo co seu sabor ou meter a súa carne nun arroz mariñeiro deses que faen chorar de emoción. Cocidas, a grella, recheas, con arroz ou fideos, son deliciosas. E si, se tedes ánimo aventureiro, probade algunha das nosas receitas de hoxe e dade sorpresa e triunfades seguro e seguídenos, como sempre, en @voltascoprato. Intentaremos subir estas receitas que seguramente haxe xente na casa agora que diga quero esa receita, a de Begoña, a de Xulio non. Non, a de Xulio tamén. Vamos con Xulio Mato, veña. Bueno, pues mira para aquí. Que xa non é tan bocadito, eh? Van a fartar. Home, sí, pero tampouco é unha Non. ración de bacallau. No, non é. Diga, a ver. Pero bueno, xa dixemos que isto era pues, un aperitiviño moi rico. Sí. E tamén é unha maneira de que unha nécora por comensal pues, che sirva como aperitivo, senón unha chucha, Sí, se é non verdade chega que... nada. Sí. Bueno, pues mira, recheo. Mira como calculo, que dá gusto. Que barbaridade, eh? Que barbaridade. Que máquina, Mira, entón agora vamos a poñer. Podemos poñer un poquinho de pan relado, pero como ben sabemos que Bea non ten esa posibilidade, pues vamos a meter un poquinho de queixo. Poñemos así un poquinho para meterlo no forno e gratiñar.
o pan sería un pouco como nas vieiras, non? Claro. Para te botar A así ver, un que pouco tamén hai arriba. pan sin glute, pero bueno, xa postos a darlle así un punch de sabor, xa que ese pouca cantidade que teña un sabor intenso. Que é Entón, o curado deste o curado, galego, un curado galego. Eso, Moi ben. o que máis nos guste. Vamos ao forno. Tempo e temperatura. Hasta que gratiñe. Sabía 5 que iba a minutiños. decir que hasta que 5 gratiñe, minutiños. que sabía que iba a decir. 5 minutiños. 5 minutos. Sí, porque está todo cociñado. Todo o que temos aquí está cociñado. De entón, feito non vai ser maxi isto, eh? No, O sea, aquí non ten hai- un forno non hai- prendido de verdade. non hai trampa. Ten un forno prendido Bueno, de mira, verdade. aquí temos o aceite, o allo e outra Oh. media cebola que tiñamos aquí, vale? Entón Ajá. aquí vamos a dar ahora a caña, que xa o baixara para que non se pasara, e vamos a meter, non nos fan falta todas, unhas pouquiñas destas patas. Así enteiras. Así enteiras, porque despois vamos a triturar e coar. En E serio? vamos a ter todo o sabor. Eso é. Coa casa. Coa casa. Coa casca, claro que sí. Mira, ahora vamos muchísimo, vamos a dar caña, temos a cebola pochadiña e vamos a botar uns 100 mililitros de auga. Coa Vale. casca. Claro, vamos, sí. Tan pronto ferva, vámoslo triturar, vámoslo coar e vamos a ter un jugo concentrado con sabor a nécora, xa verás que rico. Coa casca. Coa casca. Coa casca. Xa verás. A ver se nos ferve. Veña, vamos a poñer a B. Mira, despois vámola a coar, vámola a ligar cun poquinho de manteiga, e se nos fai falta un poquinho de maicena. Se non, témola aquí por si acaso. Pero... Coa casca. Casca. Vamos con Begoña, veña. Vamos con Begoña Vázquez, a ver que nos di esta muller. Creo que temos pregunta de concurso, eh? Para repartir cartos contigo, Begoña. Señoras, señores, xente que está na casa, con que pasta acompaña Begoña as súas nécoras? Con fideos. Era sinxela, Con fideos sen gluten. Pero, se din fideos xa está. Se de fideos ben, pero se dicen sen gluten, moito mellor. Pero o carto que van levar é o mesmo. É o mismo. Pero... Pero mellora. Pero mellora. Mellora, O sea, mellora a persona. Quedas como un mellor persoa porque tu vais Sí, máis sí, atento sí. ao programa. Mira, Non? estas hai que movelas un chisquiño, sí. 664-483419. Vale, 50 euros. Con que fideos acompaña Begoña? Con que fideos? Con que pasta acompaña Begoña as súas nécoras? Con fideos, sen gluten. Sen gluten, exactamente. Chamade que damos 50 eurinhos que hoxe estamos a día Toma. 20... Au! Bueno, non te queixes que non queima, Queimácheme un pouco. Que te iba a A queimar? ver, Prova. Mira que saborete. ostra, concentradísimo, Hombre, porque isto é unha pasada. A nécora en fresco para facer Oh. isto é unha locura. Está moi bo, eh? Moi boa. E pon arroz tamén, podémoslo facer con arroz perfectamente. Está. Isto podémoslo facer mañá. Está E moi mandarme algunha foto da cociña como quedou. E ti podes darme un pouco desto. Tamén, se queres. Vamos a facer un alioli, veña. Guau, Bueno, vamos a facer unha mayonesa de allo. con allo negro. Con allo negro, sí. Vai quedar moi ben porque o allo negro ten un toquiño regalizo. Sí, Vale, quedalle moi ben aos fideos. Vale. E ao marisco. entón vamos a facer mayonesa de allo negro. Entón, Para o marisco. un pouquiño de sal, Aceite. aceite, sabes perfectamente canto é. É que a cantidad xa nunca sei, pero sei medilo, sabes, máis ou menos. 200. Sí. Baixamos sempre. En pedra de abaixo. Ra. Aí movémola un pouquiño. E vai. E vai que mover isto un chisquiño, se nos vai pegar. Que só o quererías tú, pero non está pegado. Total, non te fíes de mí, non me deixes movelo a mí. Ole. Témola lista, vale? Oh, Ves que sinxelo. vistes que rápido montou unha mayonesa, eh? Increíble. Isto guai que ten é que, mira, ahora pon as patatiñas, facemos unhas patatiñas con os oviños, xa nos queda super ricos, Oh, que ben ule. vale? Buah, que pintaza ten eso, ¿no? Sí. Verdad, ten un aspecto que flipas, eh? Tamén o teu ten boa pinta. Non Bueno. lle dixas, ó. Pero por qué, home? Eu teño que coar isto, Eu tamén te animo a bailar. Veña, vou con Xulio, que quere coar, non sei que quere Mira, coar. se triturei ca casca, ves? Mira, vai coa casca, enseño aí, Anxi. Mira como vai. Todo Vai coa casca, non é toda broma. a casca. Simplemente que fervera, e ahora trituramos toda a casca. Entón temos todo o sabor da carne aí dentro. Vale, Ahora, vale, mira, meter aí. Temos un coador, Aí vai. e vámoslo ir coando aquí. E Eso está ao B, catixola a tope, Sí. para que nos reduza pronto, sí. Queremos que nos quede unha cremiña, que seguramente, mira, non nos vai facer falta ni siquiera... Removelo. No, ni siquiera removelo, ni siquiera espesala, porque ves como evapora enseguida. Cando temos a tixola xa quente, tan Guau. pronto baixa, ves, queda aquí toda a casca, e aí temos todo o sabor, mira que espesiña Increíble, está. Entón, ahora apagamos, retiramos do lume, e xa temos a nosa salsiña, que vamos botar ahora un poquinho de perexil, e xa teríamos lista. E sabe, xa vas a ver como sabe, porque sabe completamente a nécora. Proba E aí. vas me dar para probar ti tamén. Hombre, claro, proba aí. Porque estás celoso de que non este tan bo No, como a de Begoña. No, tú xa me dirás como está. Oxe,
Oxe, nécora. Sabe moitísimo a nécora. Claro, son as patas, o sea, as patas que normalmente só chupamos un poquinho, aquí temos unha cremiña estupenda, que isto se temos un poquinho de nata ou tal, facemos unha cremiña, e tes outro entrante. A nécora rechea, que non se nos pase, Moi ben, que xa a temos, moi ben. Xa a Moi teño. ben. Teño que sacala, Pois veña, Xuli, vámonos a sacar. Teño que sacala, que senón se nos vai churruscar, que xa Aí, casi, tiñamos pero o topa, deixa. está gratinadiña. Mira que chulada. Moi ben, Mira que Don maravilla. Xulio Mato. Mira que maravilla, cañotas. Bueno. Gratinadiña. Esto que vamos a colocar ahora un poquinho por riba napando para que nos colla todo Xulio, ese sabor. Xulio. Que, gustouche? Sí me gusta. Salúdame siempre. Moi ben, Xulio Mato, hoxe... Claro, Lanzouse, eu metíme con él porque era como un pequeno cativo, pero pequeno se bo. sempre me dá un castañazo. Vamos a ligar con un poquinho de É así. mantequilla. Vou repartir cartas conmigo. Veña, Vale. perfecto. Veña. Repartid de todos. Imos ir a Pollo, queres vir comigo a Pollo? Veña, vamos. Veña. Mari Carmen, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Estou ben. A ver, Mirándovos. Bueno, moitas gracias. En Pollo eu Un creo que saludo. Dime. Un saludo para Julio. Ah, pues está por aquí Julio Estou. Mato, sí. Anda por aquí, non sei Hola, se Mari está Carmen. atento ou non. Dille aí algo. Hola, Mari Carmen. Hola. Un saludo para ti tamén. Igualmente. Bueno, Mari Carmen, dime logo con que pasta acompaña Begoña as súas nécoras. Fideos sin gluten. Biches! Moi ben, Biches! moi ben. Moi ben, Mari Carmen, moi ben. Moi ben. Boa xente, Pois, que sabía de sen gluten. 50 euriños que van pa pollo, supoño que ca receita estarás como a mí, non chupando os dedos. Xa non oi. Mari Carmen, Sí, sí. digo que supoño que ca receita estarás como a min chuchando os dedos. Hombre, é que tanto. Sí, é que, cuidado. Están as dúas moi ben. Tomaches nota ou ainda non? Xa tomei. Moi ben. Bueno, en pollo, que llevamos contar eles de Xa, nécoras. que llevamos Que contar contar pollo los de nécoras. nécoras. Madre mía. Bueno, Mari Carmen, mandamos un bico enorme, xa sabes que podes vir cando queiras, vale? Gracias. Veña, ata loguiño. Hasta logo. Chao. Chao. Pois aí está Mari Carmen de Pollo, que leva os 50 euriños, terra de nécoras tamén, saben Terra delas. de marisco, terra terra de de- marisco en xeral. Begoña, sí. parece que vai bastante ben, aí reducindo. Bueno, e vai eso, reducindo, si, E pouquiño a chupando pouco. aí, moi Si, isto ben. poderíamoslo terminar no forno, pero hoxe vámoslo deixar así. Vale, deixar porque non estás forno. Non teño forno, non. Claro. Teño este prendido, No, se non queres. fai falta porque non me colla a pota. Non vai Sí, que falta. colle. É igual. Eu vou marchar con Bea, veña, arranco con Bea Doroso e imos co público da voltas co prato. Vou palo, venga, vou eu, espera, vou eu, ainda non. Ai. Igual hai xente na casa que di, é que me soa. Sí, porque se ti colles e vas hacia San Marcos, arriba en San Marcos hai unha rexería, que é a rexería San Marcos, que é desta señor que está aquí. Así que algo de cociña tens que saber. Bueno, bastante. Bastantes horas, non? Bastantes horas ali, bastantes horas. Sí. Bueno, pois eu quería che preguntar, están se vendo aí as dúas receitas, a de Xulia e a de Begoña, se despois de ver todo o proceso, se che cambiou un pouco a idea ou aínda non. Estou en dudas, Porque Sí? de Xulio sorprendeu-me. Eu que quero que saibas que provei a salsiña de Xulio e está moi rica, Me A de Bego tamén, sorprendeume. quedou moi ben. Eu non daba un duro por esa salsa da casca, pero quedou moi ben, Sí. Por Pálate. eso... Complicado. Sí. Sinxelo non me quedou, E receitas en glute, está apto, Eso é un puntazo. apto para os celíacos, Para que estamos Sí, a sí. tope hoxe, estamos a tope. Queres vir conmigo ver o de Xulio Mato de Veña, preto? va. Veña, vamos a dar un aplauso que está con nós con a Voltas co Prato. Vamos con Xulio Mato. Veña. Vamos. Ponte aí do seu lado esquerdo, aquí. Bueno, vea, pues mira, A xa ver, teño aquí. a cremiña de nécora. Buf. Bueno, as nécoras, ves que bonitas quedaron gratiñadas, que casi se nos pasan, porque puxemos aquí os contos, casi se nos pasan. Aí estaban aí no límite, Sí, pero bueno, mira, ahora a idea é napamos un pouquiño por riba deste queixo, así vas ter o toque crunchy aínda. Isto o ideal é napalo ahora no momento, para que non ablande o queixo e aínda teñamos ese toque. E despois por riba, pues, vamos a poñer uns brotiños, o que queiramos, se nos gustan os canónigos, se nos gusta... Mira, voulle poñer un poquinho desta verdura que teño aquí e o talo da cebola tenra, así cortado finiño, Bueno, que lle vai ir super ben. E dai un toquiño picante tamén, que lle vai moi ben. e resulta que ainda por riba sabe decorar,
Ves? La verdad é que sí, ¿eh? Xa sabe cociñar e decorar, A verdade que increíble. Pero a ver se che gusta, eu espero que sí. Bueno, que pedías ti algo un poquinho diferente. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, señoras e señores, porque pedazo de receita que fixa, pequena, concentrada, pero saborosa. Imos ver a de Begoña. Ven por aquí, ve. Aquí. Vamos alá. Ui, a de Bego. Rematadiña. A de Bego, bótate pa. Mira que melosiños están. E agora vámonos terminar. Mira, metín así nunha bolsiña, que así podemos tamén conservar na neveira. E voulle cortar, bueno, este coitelo vai así daquela maneira. Aí vai. Vamos cortar unha puntiña. E agora o que facemos é así. Botámoslle un pouquiño desta salsiña. Aí. Bueno, Que me prato encanta. máis chulo que Rematámolo decoración, verdad? Un pouquiño de perixel, nada máis. Para ser luns están implicados, verdad? Está, Sí, eu... Bueno, este é sinxelo. Para ser luns, hoxe están bastante metidos no Xelo asunto, este tamén, pero... Sí. Aí vai. Pois vamos a dar tamén un aplauso a Begoña Vázquez, porque cando fai as cousas ben, que é todos os días, hai que darlo, Bueno, sí. hoxe. Veña, vamos probar, veña. Vai para a esquina. Gracias. Nada, podes ir comezando coa de Xulio Mato. Begoña poñerache agora o prato, que tamén ten un aspecto maravilloso. E nós, mentras tanto, repartimos cartos para a xente que está na casa. Atención, vai a pregunta de Xulio Mato. Que peixe lle engade Xulio ao recheo da nécora? Congro. Congro. Sin espiña. Congro, sin espiña, que estuvo buscando. Sí. Estuvo buscando. Veña, 664 48 349. Aí está. Bueno, mira, un tocayo. Imos a Ourense. Xulio, que tal? Boa tarde. Boa tarde, cañotas. Boa tarde. Como estás, Xulio? Ben. Bueno, algo que... Está, tocayo. Algo que queirades falar entre vos? Nada. Nada, moi ben, gústame moito a do meu tocayo. A do teu tocayo, Moitas gústate? gracias, Xulio. Sí. A min o teu tocayo non me gusta tanto, Xulio. Bueno, veña, Xulio, por 50 euros. Dime que peixe lle engade o teu tocayo ao recheo da nécora. O congro. Moi ben, aí está, 50 euriños. Que marchan para Ourense, para a cidade das Burgas. Xulio, a ver que pasa, porque está aquí decidindo en calquera caso, xa sabes que podes vir cando queiras e levas os 50 euriños, vale? Vale, moitas Veña. gracias. Un saúdo para todos. Moitas Saúdo. gracias a ti por chamar, un bico grande. Chao, Chao, chao. Xulio. Chao. Aí está a xente de Ourense que tamén chama. Eu vi a Bea moi concentrada. Estaba Bea, coas maus na tichola da raxería, concentrada, e agora ten que escoller a Bea, Doroso. Quen gaña o a voltas co prato o día de hoxe? Pues foi un pouco así difícil, pero Xulio. Sí. Don Xulio Mato, Sí. O seu bocadiño, con esas nécoras recheas. Moi ben. Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no voltas co prato da televisión de Galicia. Chao. La sirena se casó con tremendo langostino. La sirena se casó con tremendo langostino y lo tuvo que dejar